Aguiño volveu a berrar para contar con médico no centro de saúde. Hai espera de ata 15 días e agora está a atender os pacientes unha doutora do Centro de Saúde de Ribeira. A chuvia non arrefriou os ánimos dos veciños de Aguiño que un venres máis se concentraron ante o Centro de Saúde para reclamar que se dote do persoal médico necesario para atender os pacientes. Séguense a recoller firmas para presentar ante a Consellería de Sanidade e xa van máis de 1.500 e hoxe máis xente se sumou a esta petición. Este tema non ten vistas de irse solucionar ao corto plazo, non? Este é un tema... Entendo que non só afecta a Aguiño, xa sabes que tivemos o mesmo problema en Palmeira, tivemos o mesmo problema en Corrubedo no ano pasado, é un problema estrutural da organización dos Sergas que ao final o pagan os veciños, que é o problema, non? Os veciños son os que teñen que desplazarse, os que quedan sin atender, os que as demoras na primeira consulta, que é dicir, cando un ten unha gripe non pode esperar 20 días a que lle atendan, non? Ou 15 días, entón seguimos co mesmo problema, así. Furones é tamén médico, polo que afondou na situación actual que está a vivir a profesión dentro do Servizo Galego de Saúde. Os médicos salen da facultade, eso non hai dúbida, non? Es decir, o número de licenciados é o que é, a nota de corte sigue sendo a que é, independentemente dos números clausus, os residentes acaban as carreras. O que pasa é que o tema é que al final ten dereito ou buscan a súa maneira de ganarse o pan da mellor maneira posible. Moitos deles e tal traballan na privada, que lles pagan mellor, moitos deles acaban indo a outros países da Comunidade Europea onde lles pagan mellor, e incluso algúns deles onde non o idioma nacional non é o inglés, pois lles dan incluso hasta un curso de 6 meses para que aprendan o idioma pagado nese xeito, e o Sergas está sin facer movimento nese aspecto, non? Entonces, eles buscan un xeito de traballar en as mellores condicións posibles e tratando os pacientes da mellor maneira posible. Lamenta que na actualidade os facultativos teñan listas de espera e consultas diarias de máis de 30 pacientes, chegando aos 60 na atención primaria. Un tema de facilitar a vida do profesional, non só do médico, da enfermeira, da auxiliar de enfermería. Temos problemas non todos os estamentos, o problema ven derivado do mismo tema sempre. Es decir, se o traballo está recoñecido, non estuvo nunca por parte da administración, por parte da población afortunadamente sí, pero por parte da administración nunca, pero se encima o incentivo económico pois é cada vez máis dudoso, pois o resultado que temos é a la vista salta. Recorda que os médicos son profesionais que están a traballar por un salario e unhas condicións dignas. Traballamos porque temos que traballar, gústanos independentemente, porque senón non faríamos no primeiro lugar, non? Pero claro, gústanos tamén que se nos recoñezca a labor que desempeñamos. A pandemia o único que foi que puso de manifesto as deficiencias que viñían acumulándose xa dende hai anos antes. E que se están a ver na actualidade con falta de persoal sanitario. Mentras a administración non agarre o toro polos cornos, non ten remedio. O que ten que pasar é que estas condicións se modifiquen para que sean atractivas e os profesionais nin se vayan a privada nin se vayan a outros xeitos. En Aguiño levan meses reclamando que haxa 2 médicos en horario completo e polo de agora non hai ningún avance. Estamos igual que cando empezamos, sen as prazas sin cubrir, tanto a xubilación dun dos médicos como a baixa de longa duración da outra doutora, e nada, seguimos protestando porque pedimos que Aguiño este ao 100%, porque un solo profesional médico é insuficiente para atender. Estamos dando citas para 15 días e temos unha doutora prestada do Centro de Saúde de Ribeira, que tamén entendemos que non está ben. E seguir animando a xente a que terminemos agora que a recollida de firmas tras as datas dos Reises. E se presentarán a vindeira semana na Consellería de Sanidade. Polo momento, a doutora que está a atender no consultorio de Aguiño está ao 100%. Pero é insuficiente porque as consultas están cheas para 15 días. Menos de 2 médicos isto non funciona. Xa que recorda que na actualidade hai máis de 1.800 cartillas no Centro de Saúde de Aguiño e só está funcionando o servizo de enfermería ao 100%. Intentando solventar todas as dúbidas, todo o que nos vai vindo de refilón, intentando arranxarlle a xente, solucionar os problemas e derivalos na maneira que se pode. Ado momento non teñen noticias da Consellería de Sanidade, polo que agardan unha resposta e accións para solucionar a falta de médicos que ten o Centro de Saúde de Aguiño. As concentracións de protesta seguirán desenvolvéndose todos os venres ás 12 da mañá e a veciñanza seguirá amosando a súa postura.
Hai máis de 60 anos que tiñamos 2 médicos. Era a terceira parte da población que temos. E iso non hai dereito. Que non hai dereito a que viñamos aquí e que nos den a cita para dentro de 15 días ou 3 semanas. E que non teñamos a opción a que nos manden a un médico ao Barbanza, senón que temos que ir por urgencias. É de vergonza que cando vivían meus pais e meus abuelos xa había médicos en carreira e nós toda a vida houve médico en carreira e hai máis de 70 anos que había 2 médicos, don Serafín Torrado e don Isidoro Arguelles. Así é que fagan favor e que non estén a dormir, que desperten, que nós estamos despertos.